de xantar. Vaya, dinossauros. Steffi, Eva, podo xogar convosco, por favor, por favor, por favor? Por suposto que non, Dasha. Sou eu e Eva xogaremos aquí. Vai buscar algo máis. Está ben. É hora de comer, Atrociraptor. Abre a boca, Allosaurus. Idea. Yasha, imos divertirnos. Agardemos ata que se vayan. Imos buscar máis dinos. Eva, quedámonos sen. Está ben, imos. Oh, sí. Ya, Para aí mesmo. todos os dinos desapareceron. Imos pillalos, Eva. Ya. Onde está ela? Porque está aquí a variña. Que está pasando? Que é ese ruido? Non o sei, imos comprobar. Imos. Onde están? Escóndete. Deberíamos probar a variña máxica nun dinossauro. Está ben, probemos. Este é un Allosaurus. Asustador. Dato interesante, o Allosaurus foi un dos primeiros dinos en aparecer nunha película. Veña, fai algo. Veña. Viva. Grazas, Eva. Temos que devolver este dino e atopar os outros. E grazas a Dasha. Os dinosauros estragaron toda a casa por culpa dela. Oh, non, Steffi, a variña? Que fixeches? Este é un Carnotaurus. Collida. Que está a facer Dasha? Boa tirada. Dasha, todo isto é por culpa túa. Perdón, rapazas, só quería xogar. Está ben, perdoámoste, Dasha, e si podes xogar conosco, pero máis tarde. Pero primeiro, temos que coller todos os dinos. Yai, grazas. Imos. Non é un dinossauro real. O Indominus Rex é moi intelixente. É unha mestura de tres Velociraptor e incluso animais como rasechocos podería cambiar a cor da súa pel similar aos chocos. Collida. Estivo a piques. A próxima vez avísame ou algo así. Mira iso. O Brachiosaurus era un xigante suave, só comía plantas. O seu nariz estaba situado alto na súa cabeza, o que lle axudaba a respirar mentres comía das árbores altas. É hora de que volvas atrás. Sí. Outro dinossauro. Este é un Dominion Mosasaurus. Era o membro máis grande da súa familia, pero terei que facelo pequeno de novo.
Velociraptor era coñecido polo seu nome salvaxe, que significa ladrón salvaxe. Velociraptor Blue era un personaxe ficticio. Era azul con rayas azuis únicas. Trociraptor gañará. Estou animando por Velociraptor. Round 1. Veña, ti podes facelo. Colleo. Que está pasando aquí, rapazas? Non ves unha batalla de dinos? Vaya Blue, vaya. Vaya, ti podes facelo. Iso é suficiente. Van destruir a casa. Estragaches toda a diversión, Steffi. Steffi, cuidado. Oh non, a miña variña. Oh non, Steffi escapa. Ojo, grazas, Dasha. Sempre es benvida, Steffi. Fixeches todo o traballo. Non fiches de ti. Ti, Ti. Grazas, rapaces. fixeches todo o traballo. Fixeches todo o traballo. Finalmente, puidemos xogar xuntos. Día, Dominos Rex. Toma isto, Carnotaurus. Agarda, rapaces, escoitades iso. Non te preocupes, só son as decoracións. Non, é diferente. Espera, contemos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Debería haber 8. Oh, non, onde está a variña? Onde está? Onde podería estar? Veña, máis rápido, rapaces. Oh, atopeino, desculpa. Deixei aquí. Encargareme disto. Boa sorte. Wow, é tan enorme. Wow. Diplodocus significa dobreviga en grego. Ten osos especiais debaixo da cola que fan que a súa longa cola sexa forte e flexible. Imos para casa, gran rapaz. Sí, estamos todos. Con bondade e coraxe, os grandes problemas volven pequenos. Dulces soños, T-Rex. Ai non, Carnotaurus probablemente ten fame. Esach, Carnotaurus, todos están dormidos. Espera aquí, volverei moi pronto. Cos panqueques máis deliciosos. Dulces soños, Dino. Ai non, a Trociraptor probablemente ten fame. Teño que apurar. Estou a ir.
Todos están a dormir. Felices sueños, Dino. S.E.H. Ayosaurus, todos están dormidos. Tenho que cambiar agora mesmo. Ugh, outra vez. Tanto excremento. É hora de cambiar a Losaurus. Meu pequeno Dino, não chores. Descansa bem, Dino. Ai não, Tres tem fame agora. Tenho que alimentá-lo. Venha, Imos, ven aqui, T-Rex. Espera aqui. A comida vem pronto. Imos abrir. Este croissant é demasiado pequeno para um dino tão grande. Imos facelo mais grande. Um gran croissant para um gran dino. Ai não, onde está o meu T-Rex? O som vem de fora. Aqui estás, Dino travieso. Imos a casa. Hora de comer. O croissant. Goza da tua bebida. Boa, rapaz. Trex. Hora de ir à cama. Durme tranquilo, Trex. Onde están todos os meus dinos? Está ali. Nonaku. Collinte. É só um elefante. Preciso atopar um dinossauro. Escoitas isso? Vende ali. Collinte, pequeno trasto. Hora de envolverte para que não poidas fugir de novo. Queda aqui, Carnotaurus. Não mais correr. Não podo atopar a Tituaraptor. Que se está movendo? Atópate. Não mais escapadas, a Tituaraptor. Escoito un son de dinossauro coñecido. Non. Atrapei a túa cola. Estás atrapado. Imos envolverte ben, Dino. Quedade aquí, dinos traviesos.
Vas a despertar a todos. Este pequeno trasto para aí mesmo. Venha, imos. 1, 2, 3, 4. Finalmente, todos os dinos están aquí de novo. Encántame a miña colección. Que carallo está movéndose? Teño que arranxar isto. Onde está a miña variña? Que está pasando? Pikachu gigante. Corre, escondámonos aquí rápidamente e apaguemos as luces. Quen é ese? Teño que recuperar todos os meus xoguetes antes de que intenten levar todo. Pero primeiro, teño que recuperar a miña variña. Que fai Pikachu aquí? Está Pikachu bailando no meu salón. Parece feliz a miña variña. Xa te teño. Por aquí, alguén axuda a alguén. Dasha, chegaches xusto a tempo. Cando queiras, Steffi. Entón, que pasou aquí, Steffi? Todos os meus xoguetes cobraron vida e fuxiron. Podes crer iso? De verdade. Recuperei un, pero necesitarei a túa axuda cos outros. Por suposto, axudarei. Desafío aceptado. Imos pillalos. Está ben, imos a topar os xoguetes. Non podo crer isto. É unha árbore xigante. I am Groot. Es riquiña, pero prometinlle a Steffi que te volvería atrás. Hora de volver ao Ander. I'm Iron Man. Hi, Steffi. 4 siblings. Manya kids. Oh, que chulo. Pero é hora de que te volva a converter nun xoguete, Iron Man. Imos. Mira. I'm Batman. I work alone. Batman, es tan divertido, pero teño que converterte de novo nun xoguete. Volvamos, Batman. Obxectos voadores. Vos trucos, Harry, pero é hora de volver. I am here. Plus Ultra. Oh my! I'm Loki of Asgard.
Onde está o verdadeiro? Que? Onde desapareceron? Non pode ser, está teleportándose. Xa te teño. I'm looking for adventures. Hero is dangerous. ¿Qué está pasando aquí? Hora de volver. I'm here to take over this room. Ti de novo. Pensei que acordáramos antes. Non me asustar despois das 8. 00 con... Está ben. Darth Vader, volta á estantería. Imos. Grazas, Dasha. Rapazas, mirade o que atopei, unha variña máxica. Para, Alex, Para, non. que pasou, rapaces? Ai, vaya, son Hulk. Ah, Todo vai estar ben.